Bueno, este é a modalidade do canteiro, xógase tamén na Liga Norte, en Ribatra lle chaman, o equipo chaman o equipo de Ribatra, cerca de Ribadeo, non? Entonces consiste en apuntar yo ao bolo que lle chamamos o canteiro, que está pintado de distinto color e é un pouquiño máis grande. Cada vez que se saque ese canteiro, que chamámonos o canteiro ese bolo, se sale solo, conta sempre o doble nas líneas que queda. E se sale acompañado, pois conta igual que nos outros de línea. As líneas son de 10 e de 20. O sea que se o canteiro sale solo, contaríanos 10, na línea de 10 contaría 20, e na línea de 20 contaría 40. Eso cada bolo que sale. E se sale o canteiro solo, sería sempre o doble, en todas as líneas. Esta modalidade non ten retroceso, o sea que é sempre solo para diante.